cabelos longos, escuros, que vivía soa no mundo, é triste. Pensou e pensou a maneira de solucionar esta situación. Tanto pensou que unha idea se lle ocorreu. Colleu unha gran montaña de area e un gran río de auga e vimos e misturando. Da mistura saliu barro. Co barro fixo figurinos con cabeza, dúas pernas, dous brazos e pés. Fixo miles e miles de figurinos. Levamos a unha gran cociña onde tiña forma máxica, montañas e galou. Non aguantou demasiado porque estaba moi empático. Abriu o pone e as figuriñas eran. Este modo aprendeu a andar, a escribir, pouco a pouco. Como estiveron tan pouco tempo no fondo, as súas caras e corpiños eran pálidos, sin hacer homens e mulleres de raza branca. A muller morena está moi contenta e ilusionada. De novo volveu facer a mesma tarefa. A muller colleu unha montaña de area e misturounos coa mistura resultante, fixo figurinas, meteunas no forno e agardou. Durante a espera expresouse cun bonito paxaro multicolor que pasaba diante a súa fiesta. Tanto agardou que as figuriñas estiveron moito tempo do forno. Ao abrido saíron todas elas. Do mesmo xeito aprenderon a cantar, pensar, escribir, pouco a pouco. Como estiveron moito tempo no forno, saíron moi morenas. Deste xeito nacen as persoas, homens e mulleres de raza negra. A muller se estaba moi contenta porque tiña xa persoas, pero intentou unha vez máis. Misturou o gran río de auga e a montaña de area e co barro novamente colleu figuriñas iguais que as anteriores, con dúas pernas, dous brazos e cabeza. Meteunas no forno e agardou. Mentre se metou na máquina para medir o tempo, así que a supiera cando estuviera lista. Do mesmo xeito aprenderon a escribir, sumar, multiplicar, ler pouco a pouco. Estas figuriñas non saíron nin moi brancos nin moi negros, senón un pouco tostados e moreniños. Deste xeito naceron as persoas, homens e mulleres de raza xitana. Da igual que seamos negros, blancos, xitanos, amarelos, porque todos estamos feitos da mesma forma. Un gran río de auga, unha montaña de area e un forno máxico. Pois imos contar un conto moi especial.